limar as diferenzas por fin entre o PSOE e Marea Atlántica? Vamos a ver, que non hai outra solución, é dicir, hai que buscar acordos sempre, porque se non se paraliza a actividade dos concellos. Sempre a lei permite unha situación, pero que non é boa que presentase unha moción de confianza, pero é evidente que nos concellos que está levando a esa situación sin unha alternativa, é dicir, porque a mí, bueno, pues que se paralice o concello e as alternativas, e nesa moción de confianza se presenta unha moción de censura, bueno, pues hai unha alternativa, pero que en algunos casos se está paralizando o concello sin alternativas, non? E iso é o que eu me nego a aceptar, é dicir, eu me nego a aceptar que non se poda acadar acordos con os grupos municipais en temas mínimos, non, para o funcionamento, e sobre todo cando estamos a falar de peticións veciñais, é dicir, que non hai que engañarse, é dicir, as peticións veciñais se van a todos os grupos, e o único que pode facer o goberno é o que facemos nós en este poder, priorizarnos. Entón, dende o punto de vista dun socialista como é vostede, cal é a mensaxe clara, que deduzco eu, bueno, eu pido que o diga aos seus compañeiros do Grupo Municipal Socialista neste punto? O sea, o que teño que falar é do Concello de Culleredo, os concellos da Coruña son autónomos os concelleiros, pero, hombre, eu, se me preguntas efectivamente cal sería a miña postura é decir, hai que chegar a acordos. Se as dixen personalmente, no creo que sean tantas as diferencias, e se hai unhas diferencias insalvables, pues se deben aparcar. Bueno, aquí non vamos a ter acordo, vamos a aparcar. O que tiene que haber é confianza e sentarse na mesa e discutir unha por unha. Decir, como fixemos nós, non discutimos unha por unha, non decir, oye, vemos os pros, os contras, decir, oye, pues mira, a mellor veciños que te piden hai que construir unhas beirarrúas a esta rúa, pues mira, neste momento non se pode fazer a beirarrúa, te voy a decir por qué, porque vamos a meter abastecimiento de agua. Que primeiro vamos a facer abastecimiento de agua, que é prioritario, que hai que facer un depósito novo en Alvedro, que como consecuencia de eso vamos a tener que modificar as tuberías. Bueno, pues eso son as cosas que hai que explicar. Que pasa? Que eso xa se abandona? Non. É dicir, non vai o orzamento de 2013, pero irá en el 2018, que hai máis anos de legislatura, é dicir, que eu creo que iso que hai que discutir, sentarse claramente e dicir, eu que quero de isto. E sobre eso vamos a... Claro, cando se fala teóricamente, pues na teoría non resolve os problemas. O que resolve os problemas son os acordos e levar a práctica esos acordos. Eso non resolve os problemas. En todo caso, pero no Concello de Coruña o problema non son as obras. Pois non sei. Xa digo que non estou no fondo do asunto no Concello de Coruña, pero creo que hai dúas alternativas. É dicir, o se pacta, se presenta unha moción de confianza, se presenta unha moción de censura. É dicir, presentar a alcalde unha moción de confianza e despois de día non presentar a alternativa, pues parece que é ridículo perder tanto tempo, sinceramente. Pois eu creo que non. Por tanto, facer perder o tempo. Sabemos que logo despois, que pasan os meses, porque agora hai que ter en conta que mentras entre que aprobamos unha obra, a licitamos, a adjudicamos, etc., se complicou de tal maneira esta situación que prácticamente pasamos medio ano para adjudicar as obras. É dicir, que, por decir, en Culleredo este ano, bueno, entre que salieron algunos más tarde, etc., bueno, provincial, etc., bueno, pues estamos ejecutando, como todos os concellos, ejecutando obras todavía del año 2016. É normal por los plazos. E xa antes que publicar no boletín oficial, en o Biblioteca e no boletín oficial do Estado e tal, pues tens que estar a esos plazos. Que logo, claro, que hai falta de emprego, falta de traballo, e, lógicamente, se presentan moitas empresas ás obras. E estamos vendo que mínimo, para obras pequenas, 50 e tantas empresas. Ver todos os expedientes por parte dos funcionarios, calificarlos, resolverlos, é que é un triunfo. Pero o PSOE está chegando a acordos en toda a comarca, realmente. Cambre, ahora Bergondo, aquí... En Cambre, como hai grupos, é dicir, que estamos en Bergondo se chegou a un acordo, é dicir, creo que, vamos a ver, nosotros non estamos, nosotros somos un partido de goberno e non entendemos como se pode paralizar as administracións por non pactar. É dicir, que, bueno, pues hai que chegar a acordos. E
tiene que haber un mínimo común denominador que nos una en esos acuerdos, ¿no?